Unha gran profesora. Moitas gracias a vos por ser tan bons pequenos, tan bons alumnos. Ola, xentiña! Benvidos a un novo programa deste o noso podcast Irregulares. Hoxe temos connosco a unha gran profesora de bioloxía. Marisa, que tal? Como estás? Moi ben, moitas gracias. Bueno, pois, se che parece, comezamos coas preguntas. Pois preguntade. Por que elixiches ser profe? Porque de alguna forma pensaba que sabendo máis cousas ou coñecendo mellor o mundo podería cambialo. Cambiar as cousas que non me gustan. Moi bonito. Gustábache a bioloxía de pequena? Sí, sígueme gustando. En que se notaba o teu interese? Pois das cousas que tiña que estudiar, cando tiña que estudiar os animais, pois gustábame moito. Tamén gustábame estudiar xeoloxía, bueno, gústame en xeral. Que o que máis te fascina da túa asignatura? A mí o que máis me gusta é estar na clase, cos pequenos. Tes algún hobby ou pasatempo? Algún pasatempo, si, gústame moito ler, gústame nadar, pero non vou a nadar, pero me gusta moito. Tamén me gusta coser, dibuxar, escoitar música, moitas cousas. Moi ben. Algún diseccionaches un animal? Foi como profe ou como alumna? Mira, cando iba ao instituto, había unha práctica que teñamos que diseccionar unha ra. Entón, unha alumna trouxe unha ra de San Antonio, creo que era. E como non había moitas, ao final decidimos non matala, co cual non a diseccionamos. Volverías a dar clase no noso insti? Home, quedame un pouco leixos, pero que me estaría encantada. E nós tamén, de que nos volveres dar clase, Marisa. Bueno, pois moitas gracias. Moitas grazas a ti. Ata aquí as preguntas. Pois moi ben. Os nosos invitados dámosles un pequeno agasallo xa miraremos de facercho chegar. Non os preocupedes, que se me volve a tocar cerca vou ir a veros. Moitas grazas. Moitas gracias a vos por ser tan bons pequenos, tan bons alumnos. Bueno, pois xentes, ata aquí o programa. Grazas por vernos e estade atentos aos próximos programas. Ata entón.